Moi boas. Douvos a benvida á Santa Campaña, un videopodcast donde un grupo de xente riquiña máis eu vivimos aventuras a través dos xogos de rol. Eu son Secho e esta é a nosa mesa de hoxe. Ola, eu son Isa e vou interpretar a Barinca, que é unha nana pícara e que tivo moitos divorcios, pero non é culpa súa. Ola, eu son Tono, cantante dos Lely Kellys e principal accionista da bolera en Moaña. Ademais, hoxe vou interpretar a Roldo, un orco arqueiro alcohólico funcional. Ola, eu son Claudia, a veces coñecida como DJ Misa, e hoxe vou interpretar a Filón, un novo bardo que ten un gran poder de persuasión. Acompañándonos hoxe en esta aventura, temos un convidado moi especial. Escollémolo a adrede para que fose o noso primeiro convidado nesta aventura. Temos a unha persoa que cerra garitos alá onde vai, pero en riba dos escenarios. Temos hoxe connosco ao líder de Grande Amore, Nuno. Que tal? Epa, que tal? Bueno, que me escale que... Bueno, por eso Nuno, vou estar aquí interpretando a David Vidal, un bruxo dracónido que ten bon fondo, pero que todo o que non seña o bon fondo, logo, pues, así medio regular. Un personaje ao que me tuven que someter en método varias semanas, porque está moi longe do que é a miña vida, logo. Entonces, a ver se nota o traballo de introspección que pixe. Pois con este grupo de aventureiros comezamos hoxe. O continente é un continente pequeniño. É un continente tan pequeno que hasta dá tenrura chamarlle continente. Por terra está rodeado de montañas que se consideran tan altas que son inescalables. E por mar, rodeado de mares tan bravos que se consideran innavegables. Ademais, as criaturas mariñas non axudan a esa empresa. É por eso que a efectos prácticos o noso continente está illado do resto do mundo. Este continente, desde hai uns 30 anos, está gobernado por un imperio que leva as rendas deste lugar con man de ferro. É un imperio que se considera xusto e extremadamente burocrático. É por eso que os nosos compañeiros de hoxe deben registrarse no gremio de aventureiros para poder levar aquela vida de aventuras e emoción que tanto anhelan. Atopámonos ás portas do campamento de aventureiros, un campamento semitemporal donde van levar a cabo as probas de acceso neste día. Na empalizada de entrada hai dúas ringleiras distintas, unha ringleira para os convidados e unha ringleira para os aventureiros. Aventureiros, estades facendo cola na ringleira de aventureiros. Diante de vos, aínda hai varios grupos que agardan a súa quenda para poder entrar e registrarse e vedes xente do máis variopinta. Vedes grupos de aguerridos orcos, vedes grupos de xente con pinta de ser máis malfeitores que aventureiros, vedes tamén algúns con pinta máis de nerd e vedes xente que intenta vender cousas a xente da quenda. Vedes un señor cun abrigo totalmente cerrado que se acerca de vez en cando a cada un, abre, intercambia unhas palabras, cerra, vai cara ao seguinte e chega onde a vos. Vedes cando abre, como todos os seus petos interiores, hai dúcias e dúcias de petos interiores con todo tipo de cousas. Queredes droga? Teño de todo, mira, droga para ser máis rápido, máis fuerte, máis guapo, máis ágil, máis todo, o que necesites para as pruebas. Que queredes? Tenes birra, rapaz? Señor, non sei mirar aquí. Poño o límite no alcohol. O límite está no alcohol. Un gilipollas, compañeros, pensar dentro. Nada, seguro? Pero como era? Para ser máis... De todo. Mira, para ser máis guapo, máis ágil, máis listo, máis rápido, máis fuerte, máis espabilado, máis expelido. Pero funciona de verdade? Claro, vais dicir que sí mentira, claro. Veña, que non tenes todo o día. Queredes algo? Non, creo que estou bastante ben a mí. Para. A ver, hai que mirar comandades de cartos, Claro, pero vamos a ver. Sí, que anotado. Bueno, non teño todo o día, hai máis xente na cola. Eu, o sea, hai algo
para que nós lle cuidamos así como facer algún tipo de triquiño a laxe, para ser máis... Quer decir, para... Para mellorar a tua dialéctica, é o que vexo que te fai falta, sí. Teño. Mira, este vialiño e vas a falar como un bardo. Vale, perfecto. Para, xa temos un bardo. Pero por se acaso lle pasa... moitas gracias, lle pasa algo... Se morro, pues mira. Que nos vai durar para sempre. Claro, eu podería agora intentar regatear a esta persona. Hai algún tipo de Podes. triquiño a... Ainda non me preguntaste o precio. Sí, pero xa me parece que xa me fez, claro, pero xa me parece que me vai multar moito. Sí, eu sabendo que vas a regatear, 10 monedas de euro. Ves? Claro. No, claro, entón, ainda... Mentre se está pasando isto, podo intentar coller algo do bolsillo do peto, vale. Porque teño o do sleight of hand. Sí. Vale. Para, eu podo tirar un guía logo, para que teña un... Tío, estás convencendo a él ou estás atento? Porque Claro. si consuras cara a ela, vai... Non pasa nada, hai sinerxias. Naide máis ten guía, non? Para botarlle aquí unha amiga. 13 máis 7, Total. 20. 13 máis 7? Que tes máis 7 de que eu? De sleight of hand, Carallo. Bueno. O sea que eu estou pidindo para nada, pero bueno. Por cierto, Tira un dado de 4. Este. Sí. Ui. 3. Ok. Botaste a man rápido a un peto ao azar, roubastes un vial. Non sabes que fai, non ten marcas, é un líquido como púrpura que cando agitas un pouquiño emite burbujas. Que rico. Mola. A ver, que? Non teño todo o día. Canto? Queres ou non? Mira, estás me facendo perder tempo. Nada, cerro, marcho. sí. Adiós. Vais. Xa temos, en principio, o que queríamos, ou a saber, o día, pero... Fago ya así o equipo. Exacto. Zafamos, veña. Esta cola non avanza, compañeiros. Eu quero ir ao bar. Si xa empezamos. Todo me adiantar. Acabamos de chegar, non estamos... Pero é para inscribirse, non fago falta eu tampouco aquí. Cantos grupos temos por diante? Ainda queda un cacho. Entonces como 6 grupos antes, pero avanza relativamente... Bueno, veña. Vamos a esperar un pouco e logo vamos a hablar. Eu diría, dependendo, porque, vamos a ver, tú imagínate que o que acaba de robarlle aquí Barinca o señor este tan majo, claro, pode ser letal, unha cousa letal que adiós, eso pode ser, pero imagínate que non. E se vas así como medio co puntillo, esperar 6 grupos é igual, sabes, ese momento que dices tú, Dios, que é todo para min, só que é igual todo, espero que 4 horas se fai falta. Eu diría darle un show a eso. Si logo, nos parece ben. Que Teño unha proposta alternativa que Non procelo. podo darlle así na espalda a alguén que teñamos diante. Que teña un pouco pinta... Quero ir a por alguén que teña pinta de ser pouco espabilado. Ok, os de diante parecen como un grupo de un par de nerds salidos da escuela de magia e o grupo de diante parece un grupo de 4 orcos que o único que estás escoitando é como "Buah, bro, sí, bro, bro", pero só din bro. E a súa conversación parece un tipo de dialecto que a única palabra que emiten é bro. Sabes, un pouco como eu son Groot, pois bro. Ok, teño algo de pan, algo así, en plan equipo de civing ou... Tes unha ración de Vale. comida, sí. Collo un trozo de pan, botolle un pouquiño do vial. Ok, colles, botes un pouquiño de vial, cando toca. Creo que non hai que probar esta cousa. Eu, o que é así un... metazo daba yo, por saber. Pero xa moi letal, non. Claro, O que viste é fixo o pan. Claro, ensinarlle como o pan. Vale. Sí, Casi mellor. Sí, Pero bueno, él é un dragón igual, él aguanta. Non sei como é iso. Isto é verdad, claro. Teño resistencia ao fuego, que non sei se vale para nada aquí, pero bueno. Bueno, nada, pues esperámoslo, a ver como vai avanzando. Temos ácido. Vos sabelo, temos ácido a mano. Eso sí. Pois xa está. Bueno, Apúntate nunca se sabe un vial de cantar. ácido. Vale, non teño boli. Non tes un lápiz. Despois de toda esta conversación, tedes un vial de ácido que lle robastes ao traficante. Notas como alguén tira da túa capa dende atrás, con cuidadinho, en plan, como intentando chamar a atención, como un meniño intentando chamar a túa atención. Pues dou unha volta e atópome. Cando te das a volta ves un señor extremadamente bello. Quero dicir, fácil botaslle máis de 100 anos. Baixiña de toda, pese a ser humano, é como o tamaño da túa compañeira Noma, apenas che chega
un pouco por encima das rodillas, porque ademais está como doblado en L. Ten as costas adobladas e apóiase en unha vara. Completamente desfecho. Esta tirache así. Pero nade, vos vides a ser aventureiros. Sí, en principio sí. É que verás, eu quería ser aventureiro, pero acabome de enterar de que fai falta vir en grupo. E non teño grupo. Entón era por si podía ser amigo vosso. A ver, por mí, sí, a ver, sí rotundo. Eu ver que dice a maioría, pero eu por mí é un sí rotundo. Eu prefiro de xente que se me chega na vida real, eu digo, sí, aquí sí, aquí hai contenido. Eu por mí sí, por mí sí. Estás falando con el solo ou con Estaba todos? falando con Vale. todos. A mí gustaría saber que habilidades tes. Pois mira, eu antes de ser vello fun pirata. Antes de ser pirata fun aventureiro outra vez, pero claro, os meus amigos ahora din é que xa estamos jubilados e non vamos a ir, e eu, joder, pois eu sigo tendo energía vital, Pero entón... tes algún tipo de habilidade? Sí. Cales son as túas habilidades? A mí non tiene ningún hoxe todo tope. Eu por mí a tope. Me gustou dentrísimo tamén. Sí, home, aquí. A ver, eu teño moitos, pero sin invitarme a cenar antes. Ves, este está un jugón. Este sí, O sea, este é un sí por rotundo. qué? Ok, podemos facer un corrillo así, deixando A ver. fora o vello. Eu só quero ter a licencia e despois cada un vai polo seu lado, pero por menos teño papel. Sí, sí, Eu vale, vou con aventuras papel. polo meu lado. Escoitade. Non está de máis ter alguén prescindible no equipo. Claro, Hostia. sí. Eu por mí a tope. E outra cousa, e se pode pagar, que pague el tamén. Claro. Tamén un punto Será importante ese. forrado... Claro. Sí, Vale, E os vellos dan moitas sorpresas, Igual pensamos que non vale para nada e logo... Sí queda. Claro. Non sabedes como. Estabades así como nun corrillo, todos con todos. E o vello, moi sigilosamente, extremadamente sigilosamente, é parte do corrillo. E está como dando razón. Sí, tens moita razón, claro. Tío, este... Ves, dan moitísimas sorpresas. Sí. Eu a Eu tope, quero, eu a eu tope. quero, Sí, eu pues sí, en principio sí. De primeiro, a verdade que era que no, pero... Sí. Eu que sei. Sí, pues vamos para allá, Vale, e sería moi saber como se chama o vello. Podes non chamar vello, Vello! É que, sí, porque claro, como antes fun un aventurero famoso, eu se vos dixo o nombre, pois igual vos asustades, sabes? Claro, piedra. Claro, presuizos, non. Pero podemos inventarche un nome para... Prefiro vello, con V Prefires vello. e mayúsculo. Mayúscula. Claro, son o vello. O vello, vale. Sí. Que non o vello, porque unha vez que eu me se chiste, isto é triste Ui. unha semana. Bello. Ponte ti diante na cola e falas ti cos do mostrador, se te parece. No, é que a min dáxeme falar fatal. Pero, si credes unha cervexa. Sí, Pois a mí, sí. a ver, non se pode dicir que Eso non. sí. Mira, saca un pipo que ten como media dúcia de tapóns distintos, abre un, empeza a salir un líquido blanco. Hostia, confundíme coa mayonesa. Abre outro, empeza a dar unhas cervezas, tiramos unhas birras. Buah, fichajón. Sí. E podemos beber, non? Podes facer o que queras. Vale, eu sí. No. Eu xa estaba que quería beber o ácido, eu xa quería digo, non. Queres algo máis? Teño viño tamén, se queredes. Sí, veña, que é moi bom mezclar así en ayunas. Eu por mí sí tamén. É o que recomendan así en principio. Bueno, pois vale. Antes de traballar, además, eu Esta cola vai ser Joder, eterna. sabes que molaba? Sabes que molaba? Joder, sabes que te guisamos estar no noso grupo? Que pagaras ti a inscripción. Só me dixe a miña nai, ten cuidado, vello, porque se van a aproveitar dos teus cartos, sí, claro. Eso non este na tua nai. Os mesmos Mira. que tú mira, é que a máquina. É que vas a flipar, porque madre pareu 2 veces e somos 10 irmáns. Carallo. En fin, é por non contestar ao que preguntaste porque me parece unha falta de respeto. A ver, pero ti terás unha pensión ou algo, nós estamos pelados, estamos por escribirnos para ter chollo. Eu quero persuadirte para que pagues ti. Voy a tirar guío. Veñalo. Pero tira dado de 20. Sí, Vale, claro, a ver si tú. No, Espera, sí que tirar un- tira un de 4 solo. Eu? Un dado de 4 para guiar. Ay, vale. Espera, que tú. Tiro primeiro eu. Da igual. Veña, tira tú primeiro. Podes tirar a xunta. 15, Xa non facía falta. Sempre, sí. 20. 15 más 2.
Pola miña parte, 20. 22. 22. Bueno, pues bajaré ya, pero que sea la última vez. Aquí vamos todos a escote. Y ves que saca. Buah, ficha, joder. Empeza a buscar. Hostia, que non teño nada máis pequeno que un platino, Sabes que un platino son 10 monedas de ouro. Bueno, pues. Madre, que me dá a cambio? 15 millones de euro, Pois- Claro, como tampouco sabemos ainda canto vai costar, espérate, quédate con na mão. Ti canto tes? Esto... Claro, pero o tema é iso, que en principio tínhamos 10 monedas de euro cada un, non? Pero claro, tampouco sabemos canto nos van pedir ali. Se vai con platino na mão, eu diría que o levo e vamos vendo. Levo, é que esta bolsa pesa moito, leva mal, gente. Levo, cheo. Darme a ti, gracias. Acabo de cambiar de idea co vello outra vez. Nada, vello, está ben. Que paje ele fuera. Vale, podemos ir a escribirnos dunha vez? Veña. Mientras pasou toda esta conversación, a cola avanzou e toca vos a vos. Vale. Avanzades e hai unha mesa de registro identificada con un cartelón, mesa de registro. E dentro, un rapaz duns 16 anos, pelirrojo, Os peores. pelirrojo así con moitas pecas e cara de non ser máis espabilado da eso. Nombre del grupo. Adiós. Non me preguntamos. Preguntar yo vello. Home, a bolera moaña. A bolera moaña así é secas. A Bolera Moaña. A bolera moaña, que nombre de grupo. Non está mal, te gusta pensando Como cando patrocinan os da tasa. Electrodomésticos Fernando, e patrocinan equipos de bolsada do... Electrodomésticos de novia, por exemplo. Pues, Electrodomésticos Fernando tamén está moi guapo. eu diría que fose un patrocinio da bolera de Moaña. Agora, nesta realidad, a bolera de Moaña non é nada, non se entendo que é, pero eu diría que sí, en principio. Queredes ir coa Bolera Moaña? A ver. Podemos ser electrodomésticos Fernando a Bolera Moaña. Isto ben. Claro, tamén. Como para que... Mételle aí. Facemos un libreto e enchemos de publicidades. Pues electrodomésticos Fernando barra a bolera Moaña está bastante ben. Popular, como mellor, pero... Sí, ese é o nome escollido. Vale, vale. Non hai dúbidas. Parece ben. Hai que buscar patrocinios como o vello que ven con nós, que tamén está ben. Exacto. Lembrade que levo eu os cartos encima. Bueno, pero igual nos vale co que dixo aquí Barinca, aí nas probas e tal. Claro. Que bueno, que non sei moi ben como vai. Pero bueno, a Bolera Moaña, nome de equipo. Sí, que sí. Sí, veña. Vale, a ver. Vale, queda un nombre un pouco raro. Vamos poñer EFAMB, que é como a primeira letra de cada cousa. Vale? É fambo. Está bastante ben. EFAMB. Vale? EFAMB. Dale, tamén. Cal é a Pero vosa non cor? sería Cal é a vosa EFAMB. cor? O vermello. Vermello, sí. Sí. Estes vasos. Vermello. Ok. Mal escollido, pero bueno, non pasa nada. É que normalmente os que escollen a vermello teñen un índice de mortalidade máis alto, non os aventureiros. Si nos facemos un que ten un índice de mortalidade poñamos o color que poñamos, a verdade que non nos queda moito outra, a verdade. Ibas a chajará. Igual morre na cola, ese. Mira, parte positiva, se embarran na cola quedamos os cartos. Que sí, que sí. Os cartos hacemos, É que son todo vantaxes. É unha moneda de plata apuntarse. Una moneda de plata. Vale, entonces parad. Vale, Está Porque si chavales, flipado. si enseñamos a moneda, que va, non lle podemos enseñar, hai que cambiar, efectivamente. Pero unha moneda de plata, Pero tes cambio. Teño, sí. Non, si non, ten cambio, pues xa non lo, este non lo das. non saques esa Chavales, bolsa, non saques esa bolsa. Aparte, os chavales non tan locos co das criptomonedas, este vai non liar. Unha. Eu diría de matalo. Espera, Eu por mí matalo. Espera, que teño unha solución. O recepcionista. Oh, chaval, sí, o sea, eu por mí sí. A moneda do vello que era? Un platino. Platino. Un platino Son é 100 platas. Son 100 platas, 100 literal. platas, Alex. Teño unha pregunta. Ou podemos invitar a unha ronda de inscripcións todo o mundo. E tamén quedamos Pues eso vai contra os nosos intereses. Claro. Pois a mí parece a mellor solución, sinceramente. O rapaz ten algo que visiblemente estes son os cartos que estivo cobrando ata agora. Ten a mítica caixinha de madeira dos festivales, donde vai metendo as monedas. Vou intentar meter a man de alguna maneira na caixinha de madeira para ver se podo sacar unha moeda. Ok. Es que xa hai. Eu diría de matalo, A ver, Escolta, eu non estou en contra de matalo, simplemente estou vendo se hai unha posibilidade menos Vale. farragosa para nós. a mí dame que se o matamos e non tardar moito Hai en chegar ao bar. bastante visibilidade ao redor e tal, entón vas tirar con desvantaxe. Vale. 17.
19, 17, máis 7. Ok, mentras vos estades falando co chaval e distraendo un pouco a atención, és capaz de sacar unha platiña rápido do... Ok. Xa está. Pensé que era un broma interna, cosa que non estaba entendendo. Claro. Pois iso. Es unha plata. Non vou Sí, dicir, aquí teño a nosa plata. Pagas ti, pagas. Sí, claro. Paga. Ala. Gracias. E agora está a taxa polo uso da tinta. Claro, que este non beso. Se o É outro matáramos, cobre. se tuviéramos matado. Mm. Unha tinta. Bueno, e está tamén a taxa do papel, claro. Outro cobre máis. A ver, compañero. Mira, por que non decimos dúas plantas sobre Queres do que diablo? poña os puntos sobre si, esas te repasa. Sí, eu diría que Pois sí, xa intentamos facelo é con o a miña bono. Que práctica. intimidase Roldo, sí. Sí, vou no intimidar. Vou te intimidar, vou avisar. Vou te intimidar, rapaz. É o contrario a intimidación. Rapaz. Está bastante ben, verdad? A tinta que che vai caer. Tira. Que? Máis que? Non tes máis? Sí, tens que ter intimidation aí. Mais un. Solo un? Sí. Increíble. É que ten menos un de carisma. Hostia, vale. Mira que te ha quedado, Intimida, o sea, berras o chaval, pos a túa mirada amenazante. Vas a cobrar a tinta a teu pai, rapaz. O chaval está como asustado ante a túa presencia e cos teus amigos e demais, pois ao final sodes unha presencia imponente. Arrímase o vello, míravos, botabas unha mirada destas reprobadoras de... Que no vello, rapaz. O vello. Ah, vale. Faigos así como para... Vos tin unha bolsa chea de cartos. É que estamos perdendo tempo en tonterías. E a min vaíseme a vida. É verdade. Claro, porque non sabemos o que nos vamos a topar adentro. Eu creo que canto máis aforremos agora, depois é mellor. Parte de ser aventureiro e loitar contra as injustizas e claramente aquí hai unha taxa abusiva. Eso. Pero unha cousa, asumimos que a bolsa que nos denche é para nós. No, É como que estás contando. pesábame. Ah, bueno. Pero, joder, podemos pagar con Queres eso. que paguemos todo co teu? No, a inscripción... Mira, tíralle o carto, tíralle un platino ao chaval. Caga a volta, chaval. Vamos, anda. Este tipo caga pasta, É que eu pensei que eras máis guais. A bolsa teño eu. Sí. Eu levo a bolsa, Sí. tío. Pero ten máis cartos. Claro, entrar algo no peto, Pero ten máis claro, cartos. os vai sempre levan Sí, así, sí, como pero eu muitos podo sitios, coller ou- cartos desa bolsa e metelos na miña bolsa. Podes intentalos. Pois que quero facer eso. Por lo menos coller 2 ou 3 platinos. No Claro, momento. si fallas e se entera e non lo ve tal, perdimos a confianza dunha persona que pode ser Eu creo. moi importante. millonaria, ¿no? Eu esperaría a que por causas naturales falleciese. que igual é na próxima media hora. Naturales. Podemos participar de esta Claro, situación. se leva un golpe fuerte na cabeza é natural. Eu creo que Eu esperaría. hai que ir vendo como Sí. flúe a situación. Que vaya pagando, cara, hasta donde podes tirar os Eso, restos. eso. Pero as birras que temos agora pagamos os dos petos. Sí. Non gasto. Entrades damos a benvida un espírito de fanfarria, parafernalia, de torneo, hai muchísima vida, hai como unha zona de torneo onde están unhas gradas de madeira claramente construídas a mantenta para este evento. Hai moitos postos soltos onde pois vanse vendendo distintas variedades gastronómicas de todos os puntos do continente. Carne ao espeto, carne espetada, carne asada amarrada a un pau e todo tipo de variedades de espeto de todo tipo de animales. Ademais, hai distintas tendas onde se venden cousas de coiro, armaduras, armas, hai un afilador, hai Merchandising non hai. merchan tamén, se queres. Do propio propio premio, gremio. que non somos parte. Efectivamente. Isto está. Temos que demostrar que estamos comprometidos con conseguilo. Eu creo que estaría moi ben que todos tivésemos. Sí, a min dame un pouco de tristeza, eh? É como que leva camis de staff de, sabes o que decir, gira de Marea 2015 e tal, e non foi, é un chaval de 13 anos que non foi staff de Marea. Sabes o que decir? A min, a priori, digo, Entendo o que dis, por outra parte, Sí. unha bolsa de cartos inteira que non é nosa. E nos é mellor gastala en armaduras, Claro. espadas e cousas que nos vayan a servir para... Sí. Algún tipo de prevaricación. Podemos con esos cartos intentar untar a alguén.
Tamén. Prevaricación é moi boa. Prevaricación son un clásico. Pois sí. E logo podemos apostar. Eso é, eso é. Moi ben. Eso me estaría moi ben. E todo isto estás gritando o vello. David Vidal, explícame unha cousa que nunca me quedou claro, levamos a aventura, sabe? Pero importante que te chame David, simplemente. Sí, sí, sin problema. Claro. Claro, levas anos traballando con él David Vidal. e vais pedir Pero hasta ahora non surgiu, non surgiu hasta agora. Claro. Pois é o último que tivo permiso para tomar o David de feito. Os demais díxonos o primeiro día. Exacto. Home, logo lle chaman de David ese co Foi conoxo. moi guai. O vello chamou David. O ben tamén. Joder, macho. Eu diría de ir avanzando a ver que pasa, porque a mí tamén me comendo a ansiedade. Claro, Hai nervios, hai. Porque este señor A mí me nunca sabes cando... O duntar está ben, Sí, sempre funciona. Tendo en conta que temos unha bolsa chea de cartos, podemos comprar unhas armaduras que estén ben, así que necesite. A ver, Eu os igual cartos son necesito. meus, non vou aguantando. Tú faz parte do noso equipo, entendo que en Exacto. nas financias, non? Deixes-me agradar as min os meus cartos. No, mas chega pensa un moi- momento que ti parece moito e xa estás andando xa encorvado. Claro, E vas así. Aquí chegou o concepto suardade e chegou aquí. Estamos familiarizados con iso. Pois non suardade, jolín. Eu, por mí, a tope, en principio. Bueno, vamos tirando a ver. Eu quero un par de armaduras. Claro, pero ten a ver que non as vende, claro. En principio non hai nai de... Sí, nas tiendas hai, Ah. o sea, nestos puestos hai un pouco de todo. Pois xa chego tranquilamente ao posto de armaduras e pregunto, canto custa unha armadura? Depende, filla, que tipo de armadura queres? Claro, non existe competencia. Sí, Pois Premium. unha armadura que me proteja o suficiente, ¿no? Pero me permite ser atlética. O pouco atlética que son, porque son moi pequeniña. Entendido. Algo máis? Alguén máis quere protexerse? Home, é unha armadura lixeira se hai. Moi ben. Usted? Eu estou ben. Usted? Creo que tamén. Si me gusta. Por favor, por aquí, métevos detrás da tienda a un sitio que en principio parece bastante turbio e Esos son os mellores. saca un metro, empeza a medirvos, ambos os dous, con moi pouca consideración polo espacio personal. A verdade. Marcha, volve, empeza a poñervos cachos de cuero aquí e alá, unhas cinchas, metelle uns remaches, empeza a asustar e que tal, movedevos? En principio... Un movimiento clave que podería ser un feito. A ti te pode Claro, non sei canto, isto canto me vai así proteger do mal, digamos, pero por cómodo eu estou ben. Vouche a proteger algo máis do que levas agora, pero tampouco muchísimo Eu máis. teño 12 más 1 de clase de armadura. 12 máis un son 3. 13, sí, pero un homenaje a Angelina, todo para non dicirlo. Vouche a proteger un pouco máis do que levas. Puxenlle un pouco de reforzo con remaches para que non sea só cuero e así che pare un pouco mellor os golpes. Son 25 monedas de ouro cada un. Vale. Bello, Un euro que son 2,5 de platino. Son, onde está o bello? Aquí le voy a bolsa, garallo. Xa, pero se está el, se non está vendo, non sei cantas dioterías ten. Pero que dices, non está nada que vexo. Leva unhas gafas bastante grosas. Toma. Fai unha tirada de salvación de reflexos. Tira só de 20. Sopla aí. E súmalle o que teñas en destreza. Non, onde está, tío? Dexterity será... Sí, aquí, as dous. Moi ben. Cando vas a botar a man... Cando vas a meter a man no saco, ves como a abertura do saco bota dentes e intenta morderte. Sacas a tempo, sin que che consiga morder, pero parece que ten algún tipo de medida de protección o vello. Has tenido algún tipo de conocimiento para sacarnos esta situación? Nah, xa está. Vou a persuadir o vello. Ui, para, que eu teño mago de mago, Quer dizer, non sei se como de corpórea ten que ser a mago para que bote os dentes o chisme. Igual con a mago de mago,
Intento. Eu invocaría unha man de mago, en principio. Ok. Invocas a tua man de mago e intentas sacar 3 platinos, asumo, non? Bueno, xa 5, 2 e medio para cada un, xa, total. Xa, por roubar un metro, roubar todo. Sacas e sacas as monedas sin que se activen as gardas máxicas. Perfecto. Pues ya está. Pues entón, en principio, Sí, está pagado. apagaos. Xa damos... O señor, mira vos, claramente suspicaz, en plan. Xa non hai... Pero recibe cartos e non fai preguntas. Exacto. É unha tradición familiar. Que facemos xa? Pues nada. Donde vos poña 13, ahora poña vos 14. Moi ben. Vos vides, despois de uns 15 minutos, No, porque non pagou a pena pagar tanto carto para... Creo que no, pero bueno. En general... Bueno, tedes salir os vosos compañeros con as armaduras estilísticamente peores, porque llas compuseron así agora no momento, pero parecen un pouco máis protegidos. O vello está ao vosso lado e está mirándovos como si supese o que acabades de facer. Non fala, pero mira-vos. E inquietante porque os mira a través desas gafas de cu de vaso. Sabes que, vello, eu fun sugar mama do meu segundo ex marido e a verdade é que non paga a pena para nada. Estes dous imagino que disfrutarán moito do tema, pero ten en conta que a xente xoga moito contigo e un divorcio sempre sai fatal. Todo de acuerdo, Eu encanto Gente, tiñamos... ayudarnos o joder Sí, la sí, vida. non quedou moi claro, non quedou moi claro. Escoitade, eu empatizo moito con esta situación, Sí, é que- porque ao final é unha persoa maior. Hai que cuidar moito da sorte. A medida que vas crecendo, a soidade é tremenda. Uf. E así é como acabas casándote con inútiles. Ui. E eu, bello, besote vulnerabilidade neste sentido, Son moi vulnerables. moi vulnerable. Eu non caso outra vez. Nunca casedes, ese é o primeiro erro. A nosa sociedade invita as mulleres a casarse e ese... Digamos que o Barinca lle está facendo un pouco ao noso novo As veiras, compañeiro a de Sí. Sara Montiel e Dinio, pero ao revés. sí, Un pouco, sí, ¿no? Un pouco... Non sei que quere dicir iso, pero actúa por si acaso. Mira, o que están facendo estas peloteras que se traen, importante enxerme outra vez o vaso de birra, sei que o faz así moi tal. Eu sabes que Xa, non verdad que comprei está- nada con teu... Estamos aproveitando del vilmente. Enche o vaso, pero sin compromiso, bello. Así é como acaban pillando. Pido por favor, nada máis. Pobre vello, que será este vello bataxe? Home, sí. É que non sabe desaproveitar o do vello. Sigo pagando pensións, non fan nada eles. Non teño cartos para nada para min. Tuveste suerte de dar comigo e non con meus irmáns, Non vos iban a aguantar isto. Porque eles son máis novos ou están un pouco na mesma quinta... E logo, se miña nai pareu solo 2 veces. Ah, bueno, xa, E claro. son os 10 irmáns. É verdade. Pero igual foi dunha vez e 9 da outra. De que tanto? Pero... Nunca o saberemos. E non sabemos de que tanda el. Sí, claro. Claro, primero de segunda. É que se me queresedes ben contábolo, pero empezamos moi ben, pero isto se enfriando, Sí, que é Pero verdade. por que non se fixemos nada? A miña bolsa de cartas ainda non tiña, Tom, ¿cuántos pillamos? 5 de platino. Vai pesa un pouco menos, é verdade. Toma. Eu vou deixar por a mesa a idea de matalo tamén, Por digo, por... Ahí queda. Sempre pos sobre a mesa e Sí, de matar. bueno, eu- Ás veces. Para que se considere, por se acaso estamos aquí... A idea queda aí. Pero que non está guai. Vale, Camargo Botón obviando completamente, falando de despreciar, o sea, edadismo, pero a nivel extremo, o sea, digo que Estamos falando xa dunha eutanasia, non dun asasinato. se hai algún tipo de... Bueno, non vistes 3 días. No, bello. Hai que facer como un muro de cadáveres. É un muro dun señor baixiño, bueno, pero que sea algo é algo. Eu digo que por se acaso que se quede con nós un Pero caso. se este tipo quer ser aventureiro, Sí. e ten todos eses cartos, a idea túa primeira foi a de... Sí, eu verdad que... Porque tamén, espérate, porque está, que igual estou aquí divagando moito neste, hai que avanzar, pero digo eu, non haberá, joder, igual que na USC, bueno, claro, a USC aquí, nas universidades non sabrán aquí o que é iso. Igual que hai as pruebas de acceso de máis de 25, que son un pouco máis fáciles logo, como eso por adultos ou así, non haberá, podemos preguntarlle a alguén se hai algún tipo de cláusula de aventureros senior
que nós nos poidamos de alguma forma, se quer decir, E como... tamén podemos preguntar se hai acceso para xente con necesidades especiales. Eso é, como seguro que hai, Como seguro que hai. como- Iso ten que haber a forza. Ten que haber, un cupo de seguro. hambre. Ten que haber. Eu creo que igual ata o continente, xa, o goberno do continente igual ata ten un bono bello. Sí, Que- eu diría de preguntar eso, informarse Claro. deso, porque igual Sí, está guay ponerse ahora con estas cosas después de robar y eso, bueno, pero A ver, que nos vean somos pura maldad tampouco, un 50-50, jolín. Ahora un bono bus para el señor. Claro, eu diría de informarse. Pero ni ¿Dónde estamos? no hai que se me ocurre, eu digo, joder, pues mal será que non hai un rollo así, ó. Hai algún posto de información? Sí. Fíxate, teríamos que entrar. Vedes- Entonces, Vedes cando hai un posto de información, si hai carteles de... Está todo bastante ben señalizado, é como nun festi caro. Está todo señalizado con sinais de madeira, donde vai poñendo pois, por aquí para os visitantes, por aquí para o graderío, por aquí para tal, e hai un aí de información aventureiros que vos vai guiando a través deste campamento semi-improvisado que vos leva ata unha edificación de madeira, unha das edificacións máis grandes, quitando todo o graderío, unha porta oscilobatente destas que se abren e cerran como nos salóns do Far West, e arriba de todo escrito pon a de Perniñas, con un montón de apóstrofes donde non tocan. Camaradas e amigos, benvidas a la estación de Electrodomésticos Fernando Árbol de Moaña. Vou contar o chiste. Eu non podo aplaudir que... Cala a miña cámara. O sea, arreante, eu vexo a canta que estou facendo isto, eu abraio-me, O sea, o verbo é ese.